Que nos fai cumprir os soños na vida? Que día da vida decidimos que ata aquí? Que desde hoxe a vida non pode ser unha costa arriba dura, dura, dura? A resposta non é única. Poden ser os ollos de Rosalina mirándote desde o escenario. Poden ser os de Magdalena, serios, pero tan reconfortantes. Ou serán as mans de Mari Carmen, que aprenderon a levantarse e dicir basta. Boas mans tamén Carmen, botando contas e contos na taberna da vida. Ou serán as de Susa, que tivo que coser tanto o corazón. Somos fans das que fan, e usan ollos, mans, cabeza, corazón e o que toque para seguir facendo a vida. Somos fans das que fan pollo. Mirade para elas. Eu sempre serei xoven, sempre. Ten que ver coa cachola. Nin tan siquiera coas pernas, nin os brazos, coa cabeza. Cando estaba no instituto era da gimnástica de Pontevedra e corría os 100 metros lisos. Ahora corro 1 kilómetro e xa non podo máis. Eu soñaba con ser unha boa atleta. Ainda hoxe boto moito de menos correr, pero bueno, teño os meus pinitos. Isto é maravilloso. É como se estuveras nas nubes. Competín, non sei se foi na Coruña, non recordo, fai tantos anos, que de segunda de Galicia, en 100 metros lisos. Queres que te conte por que non seguín? Collín noivo, en 6 meses caseime. Por principio pensei que me liberaba de todo, pero despois, claro, viñeron os meniños. E aí, onde estás atada? Pero foi unha época moi bonita da miña vida. Porque eu como home levome moi ben. E el déixame o meu espacio. Está moi ben para os vellos, pero para mí non, que non son vella. Xa vos contei a miña pasión anterior, esta é a segunda gran pasión, o teatro. Nacín para isto. Tuve unha vida normal, como outra persona calquera, pero sempre que tuve a oportunidade, sempre me decatei por estas cousas. Pero, claro, as oportunidades que tiña non me levaron a isto. E cando xa os meus fillos foron maior de edad, eu empecé a investigar onde podía meterme nun grupo de teatro. Os meus fillos, a verdade, que non o entendían moi ben, porque, claro, xa tiña unha certa edad. E dicía, mamá, tú estás un pouco loca, Dije, bueno, es que nací así, e además me gusta estar loca. Quizás que se tuvera outras oportunidades as hubera acollido. Pero como non as tuve, aceitei a miña vida tal cual me tocou viver. Miña nai sempre dicía, ti eres a ovella negra, porque non é normal os teus pensamentos, a túa forma de sentir e de ver as cousas. Claro, porque iso non o entenden os pais. Pensan que vas a mala vida. E para mí a vida é maravillosa. E a mí o que máis me apasiona, o que máis me gusta, que os demais sean felices. E cando unha persona me está vendo e ríe, é feliz, é que non é indescritible eso. Mira, harta estou de ti, Harta estou de ti, Ai, Dios mío, que non me entende nadie, por Dios, Virgen Santa. Por que estás chorando outra vez? Non levas chorando todo o día. Ai, choro porque perdín o mellor que tiña na miña vida. Ai, a madre que me pariu. Vamos, que non se pode estar chorando por un jalo, Non se pode estar chorando por un jalo. Este brazo que está roto, joder. Me cago no demo, vamos pa casa, vamos pa casa. Es que somos así las dos. Llevamos muchos años juntas. Ay, Dios mío. Es una maravilla esto. Son 25 anos xuntas. É que Rosalina é cómica por naturaleza. Non na vida privada, porque non na vida privada, pero cando sube ao escenario ela sube xa coa súa vestimenta, coa súa personalidade, coa súa forma de facer as cousas, xa é imposible que non rías, é imposible, literalmente imposible non rir con ela. Así como está saliendo, ya están aplaudiendo, ya están sonriendo, porque ya la conocen de otras obras de teatro. Cando tes un problema,
hai tres solucións. Tes a solución de decir, tiro a toalla, tes outra solución de decir, vou intentar seguir para diante, e pois tes a solución de aceptalo. Entonces, eu entendí nesta vida, despois de tantos anos, que se ti aceptas un problema, eres máis feliz. A mí non me fai falta psicólogo. O teatro xa me arregla todo. Este xa non é un disfraz. No, pero é maravilloso. Que gran suerte tuve. Outra pasión que teño, o meu traballo. Traballei 43 anos por Sergas. Aunque non o creades, sempre chegaba 3/4 de hora antes ao meu traballo, sempre. Hai moitas emocións no servicio de urxencias, moitísimas, porque ves moita tristura, moita, pero despois tes a compensación. Na maioría dos casos, todo se soluciona e a persona entra nunha camilla e sale por seu propio pé. Para min é un traballo precioso, volvería a facelo. Se vivo máis veces, volvo a ir para o mesmo sitio. Non sería ni médico, ni auxiliar, ni enfermera. Queres que te conte unha historia? En Montecelo veñen os da cárcel. O chico pideulle, por favor, quitarme las esposas, por favor, non me voy a portar bien, por favor. E quitáronllas. Menuda o que fixeron. Eso foi máis que adrenalina, xa. Intentou sacarlle a pistola a un dos policías, non era capaz. Por favor, ayuda, dicían os policías. E marcho eu unha enfermera, botámonos a el colle un bolígrafo da enfermera para clavarlo. Bueno, foi que é unha cousa que nunca olvidarei na miña vida. Ao final conseguimos reducilo, pero eso foi terrible. Cousas bonitas, moitas, de xente que ve moi mal, de nenos maliños e que logo na rea que se recupera. Chorei pouco, porque non podes chorar, podes sentir pena, pero tes que separar as emocións, se non morres. Ai, sí, pero espera un pouco. Mira, arrímate aquí. Espera un pouco, teño moito vértigo, Rebeca. Que non hai nada, Pero, muller. Dios mío, Virgen Santísima. Mira, agárrate aí. Teño moito vértigo. Mira, non hai nada. Ai, a Dios carretera. mío. Menos mal que teño a miña nora, non me soltes, Rebequiña, non me soltes, por Dios. Eu non te solto, Rosy. Non. Virgen Santísima, que horrible isto. O día que me jubilei, pasei no mal, fixeronme un tal, e vale. Pero os poucos días é como se me, eso é certo, como se me abriran de arriba a baixo e me partiran. Foi unha pasada. Eso é un sentimento triste. Agora estou máis contenta. Adáptome ás circunstancias que me veñen na vida. E agradezco aos amigos, que teño moi boas amigos, pero moi bons amigos. As miñas noras, os meus fillos, aunque eles non lle gusta o protagonismo para nada, pero estuve mal porque me faltaba algo. É como se me cortaran. É unha sensación extrañísima. Entristeceu, pero... Sí. Eu seguiría traballando. A min ahora chamanme e dime, Rosy, queres vir a semana 3 días? Xa vou correndo, sin cobrar. E ela, que é unha persona que empatizamos tamén moito, dixo, no, é que tú non podes estar así. Tú tienes que salir, Rosy. Alá me levo para Canarias. Pasei no bomba. Temos ido a moitos sitios. Sí, pero bueno, ademais de viaxar, con Rosy é fácil conectar, malia a diferencia de idade, e logo, ao mellor, os tabús estes de sogra nora, eu xa non o vivín dende un principio. Ademais está moi guai, porque non é que sexamos iguais, discrepamos en mogollón de cousas, pero se pode discutir. Ademais son discusións superproductivas, non ten a pel fina. Entón, creces, ao final creces, non? Porque hai veces que pensas que podes ir a tiro fijo convencida de algo, ou ela tamén, e sabemos que podemos chamarnos, oye, mira, nunca hai unha rotura na relación. O sea, é bonita porque é constructiva. O amor non é dependencia, sí. Solo estou aí. Estás aí, e todos o sabemos. Nada máis. E un dos netos é meu fillo, pero é que pareceme genial. Non me implico. Tiño unha reunión en Santiago,
E se xa lle dis, pode quedar Enzo a comer, xa lle parece mal. Non, Enzo queda a comer. Claro. Pero non está recordando seguido, porque xa o sabes. Entón é unha relación que en queira vir a comer, vai. Non hai cousas forzadas. Nunca, jamás. Eso sería a clave. Os meus fillos, eu sempre lle digo, cando queirades vir a comer, vinde, eu Quizás encantada. esta é esa clave da sociedade, das familias. Por exemplo, eu vivín non forzar. na miña adolescencia, a miña infancia, que había que vir a comer todos os domingos a casa de mamá e papá. E tiñan que vir a comer, había que vir, se non viña, porque non viñeches, pois vinde, jamás fixen eso. Veña, vamos a xirarnos a mirar No, as no, vistas. mira ti. Xira, Eu non xira, miro, xira, eu non, dalle, mira xira. ti. Ah, non me Adiós, deixes mirando adiós. sola. Ai, adiós. Vente, Rosy. Outra vez, teño que agarrar. Vente pa aquí. Do caso que é verdade. Vente. Relaja, dalle, arrima. Arrima que Sí, estou... xa vou agora. Ala, mira que chulada, que paraíso, como diste sempre. Un Vivimos nun... paraíso. Pois aproveita e mira as vistas. Eu presumida que me acordo a mí nunca fun. Nunca me pintei na miña vida. Pinto-me agora, mira. Xa me gusta máis o que tiña que o que me poñan. Estou moi guapa. E quero que me pinten así xa cando morra. Ai, carai. Comigo non cuente. Ai, para xo sagraria. Agora a min xa tanto me dá a vivir como a morrer. Eu xa o que había de facer xa o fixe. Os meus filhos xa están criados, os netos tamén xa van indo, e os bisnetos tamén xa van indo. Para mí só foi traballar. A primeira vez que fun ás bateas teria 13 ou 14 anos. Era unha rapaza, non sabía como... Pero tiña que ir. Pasei medo unha vez que nos dou volta a chalana como ao tempo. Había un mar de fondo como o mundo, dou volta a chalana e todos na agua. E o meu home, en vez de nadar para terra, porque os que non saben nadar, en vez de nadar para terra, nadan para fora. Todo era con chalanas pequenas e a bojar. Non había barcos. Se tiña algún bater un barco, pero deses pequeniños de madeira, que non... Todo eran chalanas a bojar. Por a madeira? Ai! Que tal? Dices, ali non te conocen, como non iba a haber diferencia? Xa ahora todo fan os homes e antes todo facíamos as mulleres. Non había homes como hai agora. É traballo, pero xa non é o traballo como antes. Antes había que encher estes sacos todos coa pala. E manipulalos coa pala, agora xa manipula a grúa e xa todo fan de outra forma, que non era aquela. Eu entrei ganando 18 pesetas, despois cambiín para outro ganando 24. Xa fun subindo. E despois xa non me acordo canto ganaba. Estuve nas máquinas, despois botábamos hasta unhas 2 da mañán, según ao que houbera que facer para outro día. Era con pensas que se salía ás 7 da tarde como agora, mas ás 8. Raro era o día que non se salía a 1 a 2 da mañán. Había que deixar todo tostado, había que deixar todo preparado para outro día, e iso todo tiñamos que facelo ás da diario. E depois, ao outro día da mañán, veña levántate outra vez, deixa todo listo na casa que a miña tía era enferma, e tira outra vez para... E aquí era igual. Era dentro, aí era almacén. Eran as mesas así ao largo, e aquí había outra mesa de cemento que era onde se botaba o peixe para limpialo. Despois había unhas balsinas para repasalo, e despois iban os carros ao tostador. 30 ou 40 traballábamos. Sí, ben a gusto. Non se podía falar, que había que estar calada. Se é entre nós unha pregunta do traballo de aí, sí, pero estar falando como estamos agora o mastingo, non unha conversación, non atendías ao traballo. Se non tiña traballo aquel, tiña aquel, e xa iba. E se non tiña aquel, tiña outro, iba. E nunca estaba parada. Casi me con 17 e pico, pois había a festa de Santiago, vino ese día. Había festa tamén en Poio, que era Santiaguiño no Burgo, ojalá. Pero viñeron para aquí, mas uns cuantos máis,
As amigas todos nos estábamos nunha esquina, eles estaban noutra banda e non había nadie na festa ainda. Empecemos unhas a outras, eu aquel, eu quero aquel, eu quero aquel, eu quero aquel, e a mí tocou o que dixen que non lle iba a dicir eu quédate comigo, diría Muel. Viña por Marín e a tarde a Porto Novo. E a mañá a Porto Novo. Todo iso facía eu sola, cargar e descargar. Hasta botaba o copeito así para arriba. As caixas botaba co peito para arriba. E así todos os días, todos os días. E despois iba a facer eu o reparto. A escadaría tiña a dueña, tiña así 4 peixes. E iba a cerrar e a collínlle eu. Pasaba ben, falaba, divertíame, riamos, e gustábame. Era un traballo que me gustaba. Mira que eu madrugaba ás 4 da mañá. Iba a Vigo, viña por Marín e volvía a Porto Novo. E máis á tarde. E máis a Joroba á tarde. Eu peixe vendío caro, caro. Pero era bo. Non podía ser bo e barato. Non, que estás facendo? Vou facendo dadas ao forno. Non están mal, pero estaban mellor as túas, Moito mellor estaban as túas. Acórdome cando andaba no viveiro, primeiro iba ela a lavar ao río, e abaixo xunta a conserveira. Subía para arriba, levantábanos a nós, arriba que vos tendes que levantar, era noite. Frejaba a casa, collíame a mí e máis a meu irmán, polo camiño abaixo, unha viciña que andaba con ela batea chamaba, Isabel, vámonos, e deixábanos na casa dunha tía. Mira, ela marchaba a traballar. E ela con 4 anos xa coidaba o irmán. Xa coidaba de meu irmán. Deixaba o seu, cando quedaba na casa, e había daquelas cunas de madeira. E tanto que arrolaba, cando chegaba topaba no chan. Ai, mi madriña. Eu a xente sempre tratina moi ben, por iso que onde me topan, a mellor dime o meu, Rexís, para canto tardaxe, topín a fulana, fulana. Claro, topas as que hai anos xa que non as miras, é de maravilla. Despois, vente buscar aquilo, non quero nada, que non fai falta nada. Non paras, de onde ves? De onde ves? Que boa. Non boa que teña eu aquí, jarrada. Antes de xoven Nunca estaba cansada. non estaba cansada, nunca tiña frío. E ahora teño todo. Frío, cansada. Xa pude nacer cansada xa para non traballar tanto. Sempre de manga corta, que non somos como ela nin de coña. Nin de coña. Ela creo que o domingo cando descansaba, para ela ese día non era ela, cando chegaba o lunes para a alegría. Porque marchaba, iba lonja, teño marchado un pouco antes para xogar as cartas, e ela era feliz. O que Pitiche sempre che dou a nós, aos netos, aos bisnetos, todo, todo. Cando lle contemos onde dormimos a primeira noite de novios, de matrimonio, non lle vai a dar a risa porque non van creer, pero foi verdad. Pero foi por unha causa, hai que saber tamén que causa foi. Onde pasamos a noite, cando nos casamos? Na palleira. Cando nos casamos, tuvemos un cociñeiro que era de Meaño, e o señor non tiña onde dormir. E dixo eu, mira, non vai a ningún sitio, dorme na nosa habitación, e nós imos dormir na palleira, que tiñamos na palleira un colchón que habíamos quitado da casa, e mantas e todo, estaba aí tumbado. A noite foi como a outra noite calquera. Foi distinta porque agarrámonos un ao outro, pero non quero que escoite, que era mentira. Casámonos no 70. Nos 60. Nos 60, casámonos nos 60. No. Sí, nos 60. En outubro, en 60. Discutimos algo, pero o zapato a lombo ya nunca lle mandei, nin a mí tampouco. Non, eu quero moito, e ele a mí tamén. Casamos e xa volveu a marchar. Casamos aos 8 días. Xa marchou. Xa marchei. Pero é que tiña que ser. Tiña que marchar porque chamaban que comías? Po barco. É que non había que comer.
Desde que casei, ao ano seguinte tuve unha primeira filla. Mari, vente. A ver. Hola. Cando veu Rogelio, ela xa estaba nacida. E Rogelio foi e ainda estremeceu cara a vela, porque non ni meniños non sabía nada. E ver unha meniña na cama, e dixo, bueno, pois, ala, a trabajar. Eu por fotos, vexo que eu tiña a primeira foto con meu pai cun ano. Un ano, tiña un ano. No día de San Juan. Na festa de Que San levou a Juan. misa, levou na misa. Non, leva a misa, levou na. E temos unha foto así. Ai, vaya por Dios. Iso son historias para non dormir, sabes? Dos recordos que teño da miña infancia, sendo pequena, con 3 anos, 4 anos, recordo este entorno de miña nai, recordo que traballábamos moito, eu iba con ela, levábanme á finca, e recordo que me levaban nun cesto destos de mimbre, e sentábanme, ali mentre se les cortaban a erva, e levábanme un plátano, e eu recordo iso ali sentada, tomando o plátano. Hai 60 e tantos anos. Non se ve tan lejano, vese, sí que fai tempo, pero tampouco tanto. Aquí foi onde acabamos de fixemos a tienda e É que foi un traballo noso que estou foi aquí. un traballo noso que estivemos aquí. 40 anos, casi. Porque andaba embarcado e tamén sempre fora. E dixo el, bueno, pois montamos unha tienda aquí no baixo da casa e quedou ben na casa xa. E bueno, e foi así. Pois isto era todo granel, todo eso de dentro, mas isto todo era granel, dividímolo e quedou o pai facer a cociña e unha habitación para despexo da casa ou así. Bueno, e isto quedou, era un cuarto grande. Falamos de montar a tienda e o mostrador puxo de aquí para lá. Viña a xente, puñese aquí e compraba e marchaba. E aquí todo está granel, aquí xogaban as cartas. Aquí había 2 mesas para xogar as cartas só mes, sentadiños aquí, un aquí, outro aquí. E despois, cando dixeron, por que non montades un supermercado? Sacamos todo, puxamos todo en baldas, sí, e montamos o supermercado, pero a xente viña e compraba, e viña para a baia, andando. Non era de fiar. Na época que collín eu, xa non se fiaba tanto. Xa a xente tiña máis diñeiro, máis carto. Antes non, porque mi madriña, había xente aí con libros hasta arriba, así, cheo escritos, sin cobrar. Pois non hai xente que non ni chega o que gana o mes para hai que prestarlle pouco, porque dame lástima. A mí gustaba porque eu era moi tendeira. Había unha tienda, eu iba ali, axudaba a coller as cousas, e me encantaba, e gustaba ser costureira. Había unha señora aí que cosía, e eu iba para ali e cosía, e dixía, eu quería ser costureira. É quen traballa, é quen vai cojando. Eu tiña que ir cojando porque quen iba a ir? Miña nai sola non podía. Abuela, que? Tanto falar? Tanto falar, hasta o tal punto. Séntate un momentiño aquí, un pouco comigo. A verlo. Podes? Ai. Bota a copa diante. Aí estás así, máis enteira. Salín de aquí, tropecei e mateime, dei un golpazo que non me xestí. Bueno, eu son Arancha, son a súa neta. Según, cando conta a miña abuela historia, bótame a culpa a min, a que sí? Como contas? A ver, dis que foste a buscar verdura. Ai, sí. Eu a mañá fun ao pescado. E coñín o pescado para... Pero ele non quere pescado. A nai tamén por aí vai, pero bueno. E dixenlle ao Rogelio, esta non quere un peixe, vou coller unha pouquiña de verdura e vou na cocer para elas. Eu levanto-me ás 9 da mañán. Polo menos, sí. Ás 9. E viño para baixo, lávome en riba, e viño para baixo, fago o desayuno. E despois, primeiro vou ás galiñas. Vou ás galiñas, vou de comer, vou de beber, vou á verdura, vou todo. Despois, se teño algún traballo que facer na terra, vou. Pero agora, como caín, pero despois ainda vou ás galiñas alá buscar verdura, para traerlle para cá, para botarlle verdura, porque elas queren comer, ou botarlle pañar erva. A comida sempre a temos feita, nos chegamos aí, quando elas chegan, 2:30, 3. A comida está feita, mesa posta, a calefacción posta, todo feito, todo posto, porque tamén elas fan, cando están elas, fan elas as cousas. Eu por estar quieta non é. Cando era pequena, iba ao cole e viña a casa e tiñamos a taberna. Entón, eu tamén teño un recordo de ser un pouco taberneira, de ser na casa aquí, este o pan pa Otilia, este tal, e poñeme nos papeliños así, o pan de tal e tal, cortaba o fiambre tamén, é unha máquina, de feito, mira, acordaste que teño aquí así os cortes estes? Me axudaban tamén, a mí me gustan as cousas todas, eu son moi amiga de facer as cousas, e de ter, e de axudar. Eu non son desas que, mira, aquela fixo, eu non, eu se pode axudar, a min aquí nesta aldea,
todo o mundo me quere ben. A miña abuela dáselle ben o trato á xente, o sea, como estar de cara ao público, pero non con esa intención de venta, sino de servir, de ser generosa, de dar leria... Eu darlle leria. Eu ben calquera, tomar un vaso de viño, e Rogelio colle aí unhas pallas, aí uns botellos ali, e digo, ti tamén tens o xeito de facer as cousas. Generosa, sí. Eu son de outra maneira. Se me falta alguén da casa, xa morro antes, non quero que me falta nadie. Nós somos unha familia pequena, o sea, son meus abuelos, miña nai, miña tía, miña irmán máis eu, non? Bueno, e as parellas e tal, pero somos poucos, entonces sí que é certo que temos unha relación como, pois como de colmena, todos estamos ao mesmo, preocupados uns por outros. Meus abuelos ahora están nese punto de ser como rapaces. Como rapaces, porque hai que decirlles, non fagades tanto. Meu abuelo vai co tractor, vai ao monte, vai tal, miña abuela igual colle, vai a non sei onde, son as 9 da noite. Digo, porque digo, para abrir a boca xa me xa ben, para abrir a boca por aí. A mí gusta me facer as cousas, ter cousas. Están acostumbrados, é que estamos nese punto de decir, si os frenas, si non lle deixas facer, van a perder moita vitalidade. Claro. Entón é o equilibrio de que fagan cousas, pero sin asumir riesgos. Eu, se pudera, eu non fago caso a ela, por iso eu... Ves, aí falache, caso non nos faz, caso ningún. Caso ningún. Guapísima. Sempre estuve diante do espello, claro, por meu traballo. Cando tiña que estar, estaba, pero agora escapolle un pouco. Eu empecé de peluquera cando tiña 13 anos. Fui dando servicio, que se chamaba daquela, que había que darlle os tubos, as pinzas, e todo o que lle facía falta a peluquera, non é como agora que o collen todo. E despois, empezando a lavar cabezas, e xa pouco a pouco fun aprendendo. A primeira persona que lle cortei o pelo e que lle a peinei foi a miña nai. Cando había moito traballo, era moi sacrificado a peluquería. Deixar de peinar así máis esporádicamente, a veces ainda peino, non me vai a pensar, pero traballando así en serio, pois xa che digo, hasta os 20, casi os 30 e pico, estaría traballando así. Despois xa foi cando deixei e empecé con outra cousa. Vamos a conocer a unhas chicas que estuven traballando desde que tiñan 18 anos hasta o ano pasado que me jubilei. Como a nai necesitaba unha persona para que lle axudara, fun a falar con ela e empecé a traballar ali. E falábamos de todo. Ela contaba as súas penas, eu contaba as miñas, e así pasábamos o tempo. Aparte de que traballaba, pois pasábamos así. Venga, que sorpresa. Que tal? Muy bien. ¿Qué tal? Bienvenida. Gracias, bien hallada. ¿Qué tal? Bien hallada, ¿qué tal? Muy bien. Yo soy Olaya. Y yo Sole. Es amable, es generosa. Pero tiene un carácter... Bueno, también es un poco exigente, madre, sobre todo madre, porque... Y nos daba consejos. Nos daba muchos consejos, pero sobre todo madre porque nos apoyó en un momento muy difícil para mi hermana y para mí. Perdimos a nuestra madre y ella era como si fuera una mami. Yo lo hago con gusto porque son unas niñas, son unas chicas muy buenas. Sí. Muy buenas, la verdad. También tuvimos nuestras broncas, claro. Rencillas, porque, como suele a ver, decir. como la madre e unas hijas. Exacto. ¿No? Eu acordábame cando estaba na miña casa, acordábame delas, e cando estaba na delas, pois ao mellor estaba pensando na miña casa. A veces pásalo un pouco mal, queres estar nun lado máis noutro, pero non podes estar nos dous lados a vez. Educabas igual, pero decía yo de outra forma. A ver, non son miñas fillas e dían ela, oye, que a nosotros no nos riñas tanto, verdad, Olaya? Sí. Que me decía siempre, no me riñas tanto, siempre me estás riñendo. Y a veces lloraba, Olaya, no llores, que yo te lo digo por tu bien. Como amiga y como madre no la pueden reemplazar nadie. Porque aunque ella crea que yo la he olvidado, no la he olvidado. Para mí seguirá siendo parte de mí.
vendremos a Pontevedra como el otro día a tomar un café así Sí, por la tarde. sí, por supuesto. Os llamo y quedamos otra vez con mi hermana y con todas las amigas aquellas del otro que estuvimos el otro día. que son muy agradables, sí. Pues otro día quedamos. Hola, os quiero mucho. Yo a ti. Vale. Nosotras a ti. Tu madre. Isto parece un santuario de fotos, con tantas fotos que teño a miña filla cando fixe a comunión. Estas son as miñas netas cando eran pequenas. Estas vestidas de gallega, que o ano pasado. O meu fillo cando era pequeno, que era moi guapo. Ainda é guapo ahora, pero bueno, de pequeniño era máis. Estades vendo a fotografía de cando me casei, da miña boda. Éramos 2 críos cando nos casamos. En aquela época creíamos que xa o sabíamos todos e que éramos maduros, e éramos non sabíamos nada da vida, pero bueno, todo era ilusión, era a ilusión de la vida. Pois diríalle que tiña que haber pensado o que lle esperaba. Pero, bueno, como non sabía o que me iba a esperar, eu vexo despois a xuventude da miña filla, que foi totalmente distinta, pero claro, tamén esa maneira de pensar era distinta e tiña outros pais que eran distintos tamén. E as mulleres de antes era o que nos tocaba, era o que había que facer. Terlle a roupa preparada aos fillos, a roupa preparada ao marido, a comida feita. E eu chegou un momento que dixen, mira, a cociña tela aí, colles a tarteira, posta a cociñarte, que podelo facer igual que o fajo eu. E despois, pouco a pouco, fui mentalizando para que eso, ao mellor deixaba un pouco, se vía que era moi complicado, deixaba ya o medio preparada e el terminaba de preparar, pero era así. Será posible que temos que criar aos fillos, educalos, e despois ainda ter que reeducar e ter que mentalizar a outra persona que está ao lado para que te axude, para que poder ter unha vida o máis tranquila posible. A ver, buenas tardes, chicos, que tal? A ver, este é un local que se fixo fai moitos anos para a Asociación de Veciños do Vao, para todos os veciños. Viñan a ensaiar os rapaces como se fora unha segunda casa, non unha casa, pero unha segunda casa, porque eu termino de facer as cousas, vou ao local da asociación. A miña casa é aquí, é onde paso a vida ahora. É todo o que podemos facer, facémolo. Ahora non, que ahora non hai nadie, ahora todos somos vellos e tal, pero no tempo dos nosos fillos había unha cantidad de había montóns de rapaces aquí, e quero decir que ningún caeu na droga, en todo Pontevedra estaba, en todas partes había rapaces metidos na droga, porque era no momento aquel, e do Vao ningún, fíjate, que ningún, pois eu creo que porque vían pasar por os drogaditos, porque o vían aí como se deterioraban e tal, entón dicían, estes rapaces, filliño este que vai a droga e tal e cual, e entonces, pois, eu non sei, pero tanto que tiñamos peleado, me cajo en Diola, temos ido a todos os sitios. Tuve unha época que nos puxemos para que non pasaron os drogaditos para baixo a buscar a droga. Poñámonos aí e non nos deixábamos pasar. Mira que trataban de convencernos para pasar, que si tal, que se vengo a casa de fulanito de mi pariente, de non sei que, canto, ai, non. Eu creo que xa non nos facían caso. Ahora, últimamente dicíamos a Carmen, non vamos, nin poña notas no periódico, nin en ningún sitio, porque ainda é peor que cada vez poñemos o Vao peor do que está. Canto máis falemos do Vao, máis nos dicen que estamos metidos na droga. E así, a non falar del, polo menos, estamos escondidos, non nos dicen nada. Por exemplo, de verdad. Sí, a mellor parte da xente di, na caíra. Na caíra, sí. E entón eu dicía, no Vao. Había moita xente. Como no Vao? Ai, e a moita honra. O movimento veciñal do Vao é cousa de mulleres, porque as mulleres estuvemos sempre ao frente e sempre fomos máis mulleres que homes. Buenos días, princesa. Buenos días, filliña. Como vai a cabeciña? A ver, tes que almorzar e despois aos traballos. A lavadora, facer a verdura, para eu despois ir traballar, vale? Está todo a tu gusto? De momento non quero máis. Vale, pois ala. Buenos días, Jesús. Buenos días, Que ben Jesús. andamos. Pois non te Radio María posto. Xa quixen. Non me falta de nada, como se fora unha princesa. Era o desayuno a mañán é o seu mimo.
El ás 9 da mañá xa empeza coa súa tele para escoitar o seu rosario matinal, despois pon a súa misiña, traio o desayuno, entonces ela empeza a coller forza, a empezar o día. Tráeme un vaso de zumo, tráeme un kibe, todo iso, almorzo, mi madre. Que está na cama. Vai que está na cama. Por iso, encamada. Ai, malo, arriba. Ahora sí, a ver se vas a estar tanto tempo na cama, miña nai. O primeiro traballo foi atando. Había 16 anos. Pero tuve que aprender, non cobraba nada. Despois, sí, despois de que sabía xa, pero non se ganaba, ni estuve asegurada, ni estuve nada. Cando estaban con barro, atando. Pois cando non estaba con miña nai, íbamos a leña, ao monte, a Parajulla, a traer íamos aos chamisos de antes, os peixes na cabeza, as cestas na cabeza. Fame non pasamos nunca, pero se traballábase moito. É a hora de comer, hai que facer a verdura. Pois xa vou, xa está cortada, xa vou. Ai, o meu home conocí nun casamento de meu primo Celso. Dixen eu, ai, que guapo é, que chaval, que guapo. E ele tamén lle gustín eu, pero pasamos. Eu non era tan guapa. Despois escribeume que estaban pasajes e cando viñera que se iba a casar comigo. E despois casámonos. Ai, a boda avisou xentiña a barrer papas de arroz, cenar á noite, almorzar á mañán. Tuvemos 3 fillos. O meu fillo máis vello, Manolo. E a minha segunda, María Jesús, e a terceira, Ana María. Ana María que está esperando pola verdura. Ven a coller aquí, non? Ainda hai que coser a patata e todo, deixa aí. Cantaba, tiña unha voz preciosa, cando antes andaban a cantar polas tabernas cando había festas en Combarro. Te quiero, aunque caiga aquí el mundo entero, rezaré a la Virgen bendita por ti. Unha voz cantando, eu ali nas escaleiras de miña nai. Cando lle veu cáncer, outra vez veille a cáncer de garganta, operaron con 55 anos. E pensaba, claro, que me quedei moi viúda moi pronto, quedei menos fillos, pero traballei sempre. A ver, má, vamos botar as patacas xa, que Ana ten apuro. As patacas non ainda, deixa coser a verdura. Esta verdura quedoume sempre na memoria porque ela viña e facía comida, e nos viñamos da escuela, comía as 2:30, botabas así encima da mesa e facía así. Ai, e decía ela, ai, teño que descansar un pouquinho, as 3 menos cuarto avisarme, así. E botaba unha soneca encima da mesa, para marchar e nos a limpiar a cociña, e ela xa activa, as 3 menos cuarto activa, e veña a marchar po muelle, a atar outra vez toda a tarde, ataba, se despois había burato ou que fora pola tarde, iba á Rebeira, non parou. Que non sei o que pasei, e o que me faltou ainda por último, o que me pasou, que non sei como estou viva, e na máis. Iban ao mar, facían unha avaría, estaban buratos, por exemplo, buratos así destes había. Viña buscar a casa para Jesús, mira, podes vivir, que temos avaría. E iba, podendo. Moitas veces iba con rabia porque viña el de navegar. Era un domingo que todo tiña que ir. Se chovera, chovendo, no muelle puñamos un parajo, se está notado porque era a avaría que tiñan que marchar para o mar. Pero cando pararon era un arreglo que te poñer, eran paños destes grandes para unir un co outro, pois só facían nunha bodeja. En Combarro antes había moitas, pero agora xa vi non había. Eu atei con Sofía Aproveita, con Siña Castañeira, con Irena Rosqueta. Desde que morreu un finadiño meu, do meu home, xa non atí máis. Dios mío, non sei por qué. Polo que pasei nesta vida, como estou aquí. O meu filliño que era moi meniñeiro, ten que mirar eses netiños que ten. Había 15 días que marchara de pesca, que andaba de pesca, e doulle un infarto e xa o matou. Era un bendito. Eu despedín ao meu home, ao meu fillo, despedín ao meu xenro. Non hai palabras para estar aquí como estou aquí.
uns fillos e un xerro cos pés na terra. Xa cada un xa nace co que ten que pasar. Sabes agora que non quería morrer. Quería ver os meus netos coas carreiras acabadas. Pero sabe, é moito pedir. Hola, abuela. Hola, abuela. Hola, Susa. Bueno, queríamos decirte que aunque no podamos estar allí, que te queremos mucho, que estamos muy orgullosos de la abuela que tenemos y que gracias por todo lo que haces por nosotros. Un beso. Espero que disfrutes mucho el día, te lo mereces. Besos. Chao. Que era o que nos decías todos os días? A levarse ben, e quererse uns aos outros, que se leven ben, que non veño a este mundo, que se leven como nos vamos nós todos con miñas irmáns, e que se queiran e que axuden todos uns aos outros. Non ten unha, ten outra, non ten unha, ten outra. Este é o legado que nos deixa a miña nai. Querernos, unión, traballo e cariño. E cariño, todo. Cristina, la ilusión mía, vivo en el mundo con qué dolor, siempre pensando tú eres mi vida, siempre pensando tú eres mi amor. Dime dónde van las palabras que me diste para nunca más olvidarte un momento. Dime dónde van tus falsos juramentos. Rosalina, Magdalena, Mari Carmen, Carmen e Susa, grazas por tanto que nos contastes e o pouco que vos calastes, por seren inmensos exemplos de que Pollo é vila orgullosa das súas mulleres. Por cada día, por todo o tempo, somos fans das que fan Pollo.